A Comisión de Festas de Ces en Lousame traballa arreo para manter vivos os festexos que contan xa con máis de medio século de vida. Para este ano deseñou un amplo cartel con dúas citas destacadas. A primeira, a sardiñada do domingo, que congregará no campo da festa a centos de persoas. A mediodía teríamos unha gran sardiñada aquí, sardiñada mixillonada gratis, e máis amenizada tamén pola charanga aos celtas. Despois pola tarde teríamos a festa cativa, que consta de hinchables, maquillaxe para os nenos, actividades para os nenos e máis un campeonato de chave. O prato forte resérvase pro luns coa actuación estelar da Orquestra Panorama, que agardan atrae a gran número de visitantes. E despois no lunes, sesión vermú, amenizada con queicoa, con un grupo de gaitas, e despois pola noite sería o plato forte, que sería a Panorama. Panorama e máis disco móvil chocolate. O programa inclúe tamén actuacións de agrupacións tradicionais, así como misas solemnes na honra de San Cristóbal e a Virxe de Loreto. Dende a comisión fan un convite a todos os veciños para chegarse e desfrutar destes festexos con gran tradición no lugar de Ces.